O olor a mar lévanos cara ao peirao. A actividade na zona portuaria concéntrase á primeira hora da mañá, cando os pescadores saen a faenar, e de arredor da 1 ou das 2 do mediodía, cando volven coas capturas. A venda na pequena lonxa é pola tarde. O tempo e o estado do mar marcan as rutinas dos traballadores. Ao fondo do peirao vese a Praza da Ribeira, onde antigamente se asentaban os baleeiros. Callón tamén tiña o seu propio barrio de pescadores, situado xusto por enriba do porto. No rueiro das Figueiras aínda se conservan varias casas típicas. Detrás do monte da Atalaya atópase o porto exterior de Punta Langosteira, unha das obras de enxeñaría civil máis importantes de España. O porto cambiou moito, non de antes a hora, pero a pesar de todo, a falta de calado que ten no inverno, non poden estar as embarcacións no mar. O Abrán sí que é un porto cómodo, tanto por da terceira lista como por da sétima, porque a pesca teñen aquí a 20 minutos do porto. Non? Aquí móvense a pouca distancia, 2 millas, milla e media, 3 millas. Estas embarcacións do pulpo, o cerco, pois, segundo onde estea o peixe, así se move. Non? Os barcos de pesca deportiva e recreativa mistúranse cos tradicionais. A actividade foise adaptando aos tempos e aos recursos existentes. A caza da balea, o auxe da pesca de cerco e agora os cerca de 30 pescadores que hai asociados na confraría dedícanse sobre todo ás artes menores con 5 embarcacións. Só queda unha tarrafa. Percébese polvo son as capturas principais. O crustáceo arráncase entre Punta Alba e a Pedra do Sal, nas rocas batidas polo mar aberto. Non é de extrañar que un dos moitos encantos desta vila, ademais da cultura mariñeira, sexa a gastronomía baseada nas especies capturadas no mar de Callón. A calidade das augas da Costa da Morte tamén nutre a cetaria da vila, un dos recursos económicos locais, igual que a recollida de algas que se empregan para a alimentación. Nos locais da rede de hostaleiros sérvense a diario produtos frescos do mar de Callón xunto con carne, froitas e verduras procedentes da contorna máis próxima. Unha aposta polos recursos locais para ofrecer ao visitante un resultado de calidade e cunha personalidade propia.